A Rede Galega en Apoio ás Persoas Refuxiadas é un grupo de colectivos, de asociacións sociais que máis ou menos hai 2 anos, cando empezou toda esta cuestión, pois puxémonos en marcha un pouco para reivindicar os dereitos das persoas refuxiadas. De feito, eu son coordinador tamén do Foro Galego de Inmigración. María tamén é unha persoa moi coñecida polo seu traballo en Stop Desahucios e en outras plataformas. Entonces, diferentes colectivos sociais pensamos que era absolutamente indigno o que estaba a pasar e empezamos a traballar de forma coordinada, non? Fixemos diferentes actividades e o que hoxe nos convoca un pouco o que tedes aí na pantalliña, porque faltan 4 días, 11 horas para que se cumpla un acordo que asinou o Estado español como o resto de países da Unión Europea. Tiña que acoller a 17.337 persoas e de momento pois leva acollidos a esos faltan 15.354, que se vos fixades significa que máis ou menos en torno non chega ás 2.000 as persoas acollidas hasta de agora no Estado español, e en Galicia pois deben ser 80 ou 90 aproximadamente as cifras que nos corresponderían, non? Entón, ben, isto parecíanos lamentable e como rede, bueno, pois hoxe vimos convidados aquí por los diputados e compañeiros de Marea, que tamén participan moi activamente na rede, como outros grupos políticos, para, de alguna maneira, apoiar a presentación dunha proposición de lei que queren presentar eles, bueno, que a idea era presentarla xusto neste pleno, que coincidía moi ben, pero parece que non vai ser posible. A parte deso, nos hoxe temos unha concentración na Praza do Toural ás 8 da tarde. Estamos tendo concentracións desde o día 19, desde o martes 19, porque consideramos que un pouco esta iniciativa que tomaron outros compañeiros e que estamos sumándonos, que vedes aí no reloxo, podíamos trasladarla aquí a Galicia, no sentido de que nos estamos concentrando. Empezamos baixo o lema faltan 7 días, o 19 de setembro. Hoxe faltan 4. Hoxe vamos a estar na Plaza do Toural con unha pancarta que pone faltan 4 días, mañá faltan 3, hasta o martes 26 que se cumpliría ese prazo, non? Acompáñanos así personaxes relevantes a nivel de Galicia, onde estivo Monti Castiñeiras, veu tamén Moncho Fernández, o entrenador do Obradoiro, hoxe está Torres Queiruga, o 26 vai acabar con nos ali na Praza Carlos Blanco, diferentes personas para mostrar un pouco tamén ese rexeitamento ante a actitude do goberno central, non? Entonces, ben, eu non quero alargarme moito, namais comentar que no manifesto que estamos lendo, eu non sei se queres ti comentar algo, María, do manifesto, eu creo que hai unha explicación moi relevante do que está pasando e que igual pasa bastante desapercibida. Agora nós temos problemas, falábamos antes, de que nos sigan os medios de comunicación, porque o tema dos refuxiados deixou de estar de ser relevante, a nivel social. Tuvo un momento e ora, aparte desta cuestión de Cataluña e demais, en realidade non é por eso, deixou de ser relevante. Unha das razones é que xa non vemos os refuxiados, non? Es decir, os países da Unión Europea foron capaces de quitarnos da vista os refuxiados, facendo un acordo con Turquía, que é un país que está en unha semidictadura en realidade, aunque é teóricamente democrático, e facer un gran campo de concentración en Turquía que impedira o paso destas persoas, e entonces xa non os vemos, e entonces xa non son relevantes, e xa non é unha cuestión que parezca un problema, non? Pero isto ten unha derivada tremenda, non? Terrible, que es que esas persoas que intentaban vir por aí,
como saben que non poden, agora están buscando outro camiño, o sea que de alguna maneira ese acordo tamén é responsable deses milleiros de persoas que podemos calcular que morreron nestes 2 ou 3 anos no mar Mediterráneo, sobre todo a través da vía de Libia, porque Libia é outro país desestructurado por las potencias occidentais, e é onde están vindo ou intentando sair moitas persoas. Tamén as fronteiras españolas están chegando moitas máis persoas refuxiadas ás fronteiras, o que chamamos a fronteira sur, a Ceuta e Melilla ou as Canarias. E o acordo supone que non vexamos os refuxiados, pero supone que eles teñan que arriesgar a súa vida tamén todavía máis para poder vir a Europa, non? E isto é un pouco a perversión do que está pasando hoxe, non? Mais alá do dato concreto da inhumanidade que supone que non se acollan a persoas refugiadas un Estado coas capacidades que ten o Estado español, que recibe 60 millóns de turistas, con un potencial demográfico enorme. Vos fixades que 17.000 persoas refugiadas é unha cifra ridícula, non? Vale, hai partidos de fútbol que teñen máis persoas que estas, a maioría dos partidos de fútbol, casi un partido, no Obradoiro non, pero casi, é dicir, é unha cifra ridícula, miserable, e ni siquiera van a cumplir. María, dices tía. Nada, eu só recordar que a maiores de toda a xente que está en Turquía, en Libia, millóns de persoas, sigue habendo campos de concentracións en Grecia, en Italia, en Francia, onde hai xente que está agardando ser acollida e por cuestións burocráticas siguen metidas en campos de concentracións, aínda que soe moi forte unha nave agrícola no medio da nada é un campo de concentración cando a xente non ten nada que facer en todo o día nesa nave, aínda que lles deamos comida e auga. Bueno, pois calquera acción, calquera cousa que volva a visibilizar esta situación é un pouco o obxectivo da rede, volver a ver a xente, volver a ver as caras e volver a ver os corpos como o de Leilán, que foi o que destapou aparentemente a mobilidade social. Queremos un pouco recordar esa situación, que as miles de Evas, Nurs, Ahmad, que están en Grecia, que están en Italia, que están en Francia, teñen nomes, teñen apelidos, é a nosa obriga darlles unha vida digna, medianamente digna. Bueno, ante esta situación, o panorama desolador que temos nas portas de Europa, dende En Marea, como non podería ser de outro xeito, queremos apoiar todas as reivindicacións da sociedade civil, nomeadamente as persoas da rede que hoxe nos acompañan, a Rede Galega de Atención ás Persoas Refuxiadas, adherirnos tamén á campaña que vedes aquí de venid que dende hoxe figurará na páxina de En Marea para recordar aos poderes públicos o seu reiterado incumprimento no que resulta a defensa dos dereitos fundamentais e a xustiza internacional. Ese goberno, recordarlle a ese goberno que insiste constantemente en que hai que cumprir a lei e resulta que só hai que cumprila para aqueles asuntos que lles preocupan, porque cando resulta que hai que atender a dereitos humanos fundamentais como a vida ou a seguridade, prefiren mirar para outro lado. Ante a súa indiferencia, ante o seu abandono, temos a obriga de dicir que non no noso nome. Nós non queremos ser cómplices dunha Unión Europea criminal, dos gobernos europeos que están fornecendo unha Europa neoliberal que levanta muros e aramados para non ver o que hai de outro lado, a xente que está sufrindo. Por iso, nos entendemos que a defensa das persoas refuxiadas é a última defensa da vida e a defensa da dignidade, e compre dar un paso adiante. Mentras o calendario avanza, como vemos, hoxe quedan 4 días, lembramos que queda un día menos
para cumprir, pero o que se cumpre tamén é un día máis de indignidade, un día máis de abandono e un día máis dunha política migratoria criminal a que compre dar a volta. Non só dicimos nós, non só o día a Rede Galega de Atención ás Persoas Refuxiadas, esta mesma semana organizacións internacionais tamén como Oxfam Intermón denunciaron na Unión Europea o incumprimento do goberno español da acollida das persoas. Por iso nos entendemos que nada remata o martes. Ese día só comprobaremos, unha vez máis, a incapacidade de Siria dos nosos gobernos, pero será un momento en que a cidadanía exixa responsabilidades e exixa buscar outra vía, porque a situación das persoas refuxiadas vai continuar exactamente igual o martes. Por iso, dende En Marea, seguiremos traballando e traendo a este Parlamento iniciativas que consideramos poden facilitar a acollida. Se o goberno da Xunta de Galicia non ten ideas, que non se preocupe, porque nós témolas, e por iso vamos demandar ao goberno da Xunta varias medidas. Entre elas, en primeiro lugar, que presente antes de que remate o ano en curso un informe completo acerca da implementación do plan de acollida que inclúa cando menos o número de solicitantes, o número de beneficiarios, prazos de resolución das solicitudes e recursos orzamentarios utilizados en dito plan. As últimas cifras que coñecían falaban de 88 persoas acollidas en todo Galicia. Esta é unha cifra da vergoña que, dende logo, non se corresponde para nada coa solidaridade do pobo galego. En segundo lugar, queremos que se elabore un plan que permita activar aloxamento público para as persoas refuxiadas. Non é posible que o principal problema que teñan as asociacións que canalizan a acollida das persoas refuxiadas sexa que non hai aloxamento, cando hai en Galicia tantas e tantas casas baleiras. En terceiro lugar, solicitamos ao Goberno da Xunta de Galicia que solicite a súa vez a retirada do premio Príncipe de Asturias, Princesa de Asturias, á Unión Europea ante a súa incapacidade para dar resposta á situación de emerxencia que viven as persoas refuxiadas. É unha burla, é un insulto á inteligencia de toda a cidadanía que pretendan otorgar este premio a unha Unión Europea criminal e cómplice da situación de alarma social na que viven tantas milleiros de persoas. En cuarto lugar, propoñemos que se estude a viabilidade de reasentamento das persoas refuxiadas en núcleos rurais despoboados, unha iniciativa que xa se está estudando en outros países, está se estudando en Italia, e que entendemos podería axudar a reverter a situación de crise demográfica que padece o noso país. E, por último, instar o Goberno Central, outra vez máis, a cumprir o compromiso que xa tiña de acoller as persoas refuxiadas, pero non só iso, artellar novas vías no seo da Unión para o reasentamento de todas as persoas que esperan asilo nas portas de Europa. Unha vez comprobamos que ese acordo que se firmou hai 2 anos non serviu, non basta laiarse con que non serviu, hai que buscar solucións inmediatas, porque é a súa responsabilidade. Mais nada, se tedes algunha pregunta. Preguntarle a Luca Sau sobre outro asunto. Quería saber se Marea ve con vos ollos ou respalda a iniciativa de Unidos Podemos no Senado para que comparezcan Rajoy, Feijóo, Marcial Dorado e Lorena Ubiña para tratar se hai vínculos entre a financiación do Partido Popular e o narcotráfico. Pois a verdade é que ao final, mesmo as preguntas inciden no que imos denunciando, non? Lamentablemente, a atención ás persoas refuxiadas preocupa pouco. Respecto ao que me acabas de preguntar, por suposto que o vemos con vos ollos, non é a primeira vez que neste Parlamento se denuncian os vínculos de financiación irregular do Partido Popular os vínculos entre o narcotráfico e a financiación irregular do Partido Popular. Polo tanto, dende logo sería necesario que Feijóo dé a todas as explicacións pertinentes que aínda esta Cámara, como representante da soberanía do pobo galego, non recibiu acerca dos seus contactos e a súa relación con Marcial Dorado. Quixéramos, vou aproveitar tamén, aínda que non seña no turno de preguntas, pero porque me esquecín antes, dende logo, animar a toda a cidadanía, temos que ser nós os que veamos un paso adiante para exixirlle ao Goberno que o cumpra. Non hai mellor ocasión que facelo estes días nas convocatorias que anunciaron antes Miguel e María, que se están celebrando todos os días na Praza do Toural para lembrar que quedan 4 días que temos a responsabilidade de facer algo, e oxalá sexamos moitas e moitos que nos concentremos aí nos días que faltan. Gracias por vir.